Para contar a verdade, o brindo, eso naceu na persona. Ajá. Naceu na persona, isto foi un don que me deu Dios para que nacera comigo. E xa vou ir cantando, que xa vai ir chover, e temos que ir acabando, que temos que ir a comer. E se tiralo tú, non o dixo María Carme, pero para comer vamos comer, pero ainda non xa tarde. Ai, aínda non che tarde, ai que isto non é aloio, e temos que ir comer, ai ali arriba no pollo. E se diralo tú, que é unha cousa formal, e pode ser no pollo ou pode ser no hospital. E pode ser no hospital, que o dixo a tía Tita, se non é nun hospital, aí será en Pedrafita. Non será en Pedrefita, é no dicir primeiro, antes de ir Pedrefita, pararemos no cebreiro. Pararemos no cebreiro e a min xa me dá risa, unha cousa teño clara que non che vou ir a misa. E non irás á misa, xa falache bastante, porque non vayas á misa, podes ir ao restaurante. Podo ir ao restaurante, voucho dicir neste fado, porque non vou eu a misa que teño moitos pecados. Vonche dicir outro brindo, e dizo de repente, non te metes moito comigo, méteste con mala xente. Métome con mala xente nesta copla xa estou rindo. Non me meto con mala xente, métome co rei dos brindos. Méteste con rei dos brindos, iso non xa razón, desde que empecé a brindar sempre fui no campeón. Sempre fuches campeón e xa vou a ir marchando. Creo que meu compañeiro temos que ir rematando. Xa se acabaron as festas, o lo que dan os samblais, pois tenemos que acabar. Eu brindo, non che digo máis. O Ribeira de Lonzarela, aquí, o rei dos brindos. Ai, Dios mío.